Moitos pensan que son biodegradables e que se poden tirar ao váter, pero a cousa non é así. Na Illa de Arousa volven ter problemas coas toalliñas que volveron a atoar a rede de saneamento. E cando tascan os bombeos non funcionan, e ao non funcionar verten polo aliviadeiro que teñen cara ao mar, sin depurar. Ese é un dos problemas que estamos tendo ahora mismo. Iso foi precisamente o que pasou estes días nesta estación de bombeo situada ao carón do Muelle de Pau. O atoamento provocou verteduras de augas residuais ao mar. Nas praias son mínimos os vertidos porque ao final temos os técnicos do Concello que están en riba todos os días, tanto electricistas como os de obras están en riba todos os días para que eso non ocorra, pero sempre pode pasar en un momento puntual que claro, que non pode cadrar nun fin de semana e que salte un dos bombeos e que poida verter ao mar. Porque iso, ademais do impacto sobre o medio ambiente, afecta tamén a un sector clave na Arousa, como é o marisqueo. O problema causa ademais malos cheiros, como se podía percibir esta mañá, e se iso fose pouco, ten tamén un gran custo pro Concello. O ano, a illa gasta 80.000 euros na retirada de toalliñas e compresas da rede de saneamento. O problema que nos está ocasionando son os 80.000 euros que está gastando o Concello na limpieza de todo o saneamento de todas as tubaxes, porque se non se limpan, ao final, como se pode ver nun dos vídeos que se puxo, atoran a rede de saneamento e xa non é que poida salir ao mar, xa vamos a ser un pouco mirando para o ombrigo de cada un. Podelle saltar mesmo na casa de calquera veciño. Os vídeos aos que se refire o alcalde son estes que estamos a ver e que foron publicados polo Concello para concienciar a veciñanza e visitantes.